A Escola Superior de Enxeñería Informática acollerá a celebración da xornada Emprendendo no Campus. Nela, os membros da comunidade universitaria e persoas interesadas terán a oportunidade de coñecer de primeira man os proxectos de estudantado que xa deron o paso de emprender e que en diversos concursos e convocatorias deste eido lograron destacar. A actividade vaise realizar no marco das actividades do Campus Auga, o proxecto de especialización do Campus de Ourense acreditado e financiado pola Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional da Xunta. O programa arrancará coa presentación do proxecto do alumnado da UVigo, David Rodríguez, Sara Somoza e David Fernández, Turiste, unha aplicación de fomento do turismo inclusivo e accesible que acadou o segundo premio no certame Inspiro 2025. O remate das presentacións celebrarase unha mesa redonda aberta e falarase de formación en emprendemento. Este Venture Lab arrancou o ano pasado, levando a cabo iniciativas como as xornadas Formación para a Innovación, o emprendemento do alumnado universitario, as que lle seguiu a publicación do libro Plan de Formación e Innovación 2024, que ofrece un enfoque integral sobre o emprendemento empresarial adaptado de xeito especial ás necesidades do alumnado universitario.